Xinzo acolleu este fin de semana a quinta edición da Feira das Mozas, unha cita que cumpría 5 anos de traxectoria ininterrumpida, recuperando a esencia das feiras de antano e a identidade da comarca. O evento, que naceu para facer memoria da emblemática feira do 14 de maio, puxo este ano foco en dous eidos estratéxicos, o público infantil e o reforzo dos saberes tradicionais. Como gran novidade deste lustro, creouse unha zona nova infantil na Praza dos Ovos. O cuarto mercado de artesanía, situado na Rúa dos Viños, aumentou notablemente a súa oferta este ano. Ademais dos postos de venda, os asistentes puideron gozar de mostras en vivo de oficios populares como a olería, a feitura de coroas e sombreiros, o traballo co liño e a elaboración de colchas. No apartado musical, o programa incluíu dende a Alborada e sesión vermú coa agrupación musical da Limia ata obradoiros de cantos de taberna con Artur Puga, pasarrúas con grupos como Lirolairo ou Tarde Piache. O broche de ouro puxo o concerto de Un Tobello, a verbena cos carecos e unha gran foliada aberta polo Casco Vello. A Feira das Mozas, plenamente consolidada no calendario cultural da vila, é unha oportunidade única para que Xinzo reviva o espírito de feira como punto de encontro, música e tradición, reforzando o orgullo pola historia e apoiando iniciativas que nacen do propio tecido asociativo.